O presidente da Xunta quixo achegarse tamén esta mañá ata a lonxa de Testal con motivo do arranque da campaña extractiva. Durante a visita reafirmou o compromiso do goberno galego co sector marisqueiro, un sector que considera estratégico para Galicia. Que o sector do mar é moito máis que un sector estratégico. O sector do mar que dá emprego a 8.000 personas e que factura no ámbito do marisqueo 90 millóns de euros. En esta comarca máis de 1.500 personas viven do sector marisqueo, do sector extractivo na ría. Digo que moito máis que economía, máis que un sector económico, un sector estratégico. É unha forma de vivir, son os valores de Galicia dende fai séculos. É o valor do traballo, o valor do risco, o valor do esforzo. Durante a visita, Alberto Núñez Feijóo referiuse á renovación das instalacións da lonxa que supuxeron un investimento de preto de 600.000 euros. Estamos finalizando unha galería para que a xente que queira ver a lonxa, os visitantes e os turistas, poda ver como se vende e como se compra o berberecho e a meixa nesta ría de Noia. E estamos apostando por selos de calidade. Tanto polo selo Econoia, traballando coa cofradía neste proxecto, como co selo Berberecho de Noia. Xa 40 firmas están vendendo co selo Berberecho de Noia, que é un selo de calidade en todos os mercados galegos e, por suposto, nos mercados españoles. Pola súa banda, o alcalde de Noia quixo agradecer as obras recentemente acometidas. Santiago Freire destacou que a remodelación supuxo unha mellora significativa nas condicións de traballo. E vimos de tamén visitar a remodelación das obras da lonxa. Quero agradecerlle ao presidente e á conselleira o compromiso inversor, que estas actuacións que acabamos de ver sexan xa unha realidade. Se fixo contrarreloxo para poder estar rematadas prácticamente ao inicio da campaña. Quedan pequenos detalles que se rematarán ao longo das vindeiras semanas e vai a supoñer unha mellora significativa nas condicións de impermeabilización, de illamento, nas condicións de limpeza e desinfección da propia instalación, tamén na mellora das condicións de evacuación e de xestión dos espacios dentro da mesma. A visita de Núñez Feijóo á comarca noiesa continuou posteriormente en Porto do Son. Alí o titular da Xunta puido comprobar a marcha das obras de mellora da súa fachada marítima, unhas obras nas que o Executivo Autonómico, a través de Portos de Galicia, ten previsto investir máis de 4 millóns de euros. Durante o percorrido pola zona na que se acometen os traballos, no que estivo acompañado polo alcalde Luís Soujo e demais membros do equipo de goberno, destacou a realización desta actuación, que ten como principal finalidade a humanización do bordo portuario da vila, abrindo o municipio ao mar e creando amplas zonas de lecer para disfrute de veciños e visitantes.